Benvidos a unha nova edición de A Porta Pechada. Estamos na sala de miliarios do Museo de Pontevedra, onde se exhibe unha das mellores coleccións de miliarios da Península Ibérica. Unha colección que está precisamente nas bases fundacionais desta institución. Entre todos os miliarios da colección, destacamos pola súa trascendencia para a historia de Pontevedra o aparecido no 1988 nas excavacións da cabeceira sur da Ponte do Burgo. É un miliario normal, nos sirve perfectamente para ejemplificar o que serían os miliarios tradicionais. Dividido en tres partes, a parte superior onde vai a inscripción, unha parte central normalmente lisa e a parte inferior en forma de peana, en forma de cuña, algo por estilo que era a destinada precisamente a introducirse no chan e nivelarlo. A parte superior é a que nos interesa, porque é onde vai toda a información histórica. Normalmente utilizan unhas fórmulas moi normales, non? Donde aparece, en primeiro lugar, a dedicación ao emperador nese momento, en este caso sería Adriano, siguen os seus antecedentes no cargo, digamos, tanto o pai, que sería o pai de Adriano, que sería Traiano, como o seu avó, que sería Nerva. Logo aparece todo o currículum vitae do emperador, neste caso de Adriano, entre todos os títulos que está pontífice máximo, está tribuno, cónsul, etc. O que nos interesa, sobre todo, é a potestad tribunicia, porque sabemos que os emperadores eran tribunos durante un ano. Aquí aparece que a potestad tribunicia era a 18ª, quere dicir que era o 18º ano de mandato de Adriano. E sabemos que ese ano era o ano 134 d.C. Xa temos datado con unha precisión milimétrica o momento en que se colocou este miliario. E logo aparece a parte máis relevante do miliario en sí, que sería marcar a distancia coa cidade importante máis inmediata. Neste caso, é Lucus Augusti, é Lugo, cabeza do convento jurídico do convento lucense, na que se marcan 96.000 pasos, ou seja, 96 millas desde este punto concreto onde hoxe estamos, hasta Lugo. Iso nos permitiu averiguar unha serie de cuestións. Primeiro, que este miliario correspondía a unha das vías principales abertas polos romans no noroeste da Península Ibérica, en concreto a vía número 19, que o lugar onde apareceu o miliario se correspondía con unha das mansións desa vía 19. As mansións eran unha especie de casas de postas onde se intercambiaban produtos, onde se cambiaban mercancías, onde se alojaban os viandantes do camiño, se situaban a determinadas distancias unhas de outras. Esa mansión, posiblemente marcando as distancias e averiguando por outra documentación histórica que existe, posiblemente, casi con toda seguridade, levaba o nome de Turocua ou Turacua, según os distintos manuscritos que chegaron a nós, e, ao mesmo tempo, que se construiu unha ponte para salvar o río Lez. O sea, temos tres cuestións básicas. Temos unha decisión administrativa romana de trazar unha vía principal de peregrinación, de facela pasar por onde hoxe se levanta a cidade de Pontevedra. Colocar onde se coloca unha serie de miliarios, en outras excavacións apareceron outros, e se establece un pequeno núcleo de habitación, un núcleo de población, destinado precisamente ao servicio desa vía romana. Posteriormente, levantan unha ponte. Unha ponte que no século XII, cando se firma Paz do Lérez entre os monarcas de León e de Portugal, xa era bella. Dícese que no século XII era unha ponte bella. Unha ponte bella en esa época, evidentemente, tiña que ser unha ponte romana. Logo, temos a ponte, temos a vía, temos a mansión de nome Turocua, e temos, máis ou menos, aí un pouco as orixes como lugar habitado do que posteriormente será a cidade de Pontevedra, que colle precisamente o seu nome da ponte romana bella, edificada precisamente, non se sabe moi ben en que época, pero en época romana, pero non se sabe moi ben todavía en que século.